man, ela non para. Teño unha piola, tola, tola, tola. Teño unha piola, tola, tola, tola. Desce do dereito e do revés e fía soa. Desce do dereito e do revés e fía soa. Coa miña buxaina e a miña piola, coa miña buxaina e a miña piola. Chámame os rapaces a Ledicia da escola. Chámame os rapaces a Ledicia da escola. Unha, dúas, tres, catro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Unha, dúas, tres, catro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Teño unha buxaina, baila, baila, baila. Teño unha buxaina, baila, baila, baila. O mesmo no chan o pola man, ela non para. O mesmo no chan o pola man, ela non para. Teño unha piola, tola, tola, tola. Teño unha piola, tola, tola, tola. Desce do dereito e do revés e fía soa. Desce do dereito e do revés e fía soa. Coa miña buxaina e a miña piola, coa miña buxaina e a miña piola. Chámame os rapaces a Ledicia da escola. Chámame os rapaces a Ledicia da escola. Unha, dúas, tres, catro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Unha, dúas, tres, catro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Teño unha buxaina, baila, baila, baila. Teño unha buxaina, baila, baila, baila. O mesmo no chan o pola man, ela non para. O mesmo no chan o pola man, ela non para. Teño unha piola, tola, tola, tola. Teño unha piola, tola, tola, tola. Desce do dereito e do revés e fía soa. Desce do dereito e do revés
dúas, tres, catro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Teño unha buxaina, baila, baila, baila. Teño unha buxaina, baila, baila, baila. O mesmo no chan o pola man, ela non para. O mesmo no chan o pola man, ela non para. Teño unha piola, tola, tola, tola. Teño unha piola, tola, tola, tola. Trece do dereito e do revés e fía soa. Trece do dereito e do revés e fía soa. Coa miña buxaina e a miña piola. Coa miña buxaina e a miña piola. Chámame os rapaces a Ledicia da escola. Chámame os rapaces a Ledicia da escola. Unha, dúas, tres, catro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Unha, dúas, tres, catro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Teño unha buxaina, baila, baila, baila. Teño unha buxaina, baila, baila, baila. O mesmo no chan o pola man, ela non para. O mesmo no chan o pola man, ela non para. Teño unha piola, tola, tola, tola. Teño unha piola, tola, tola, tola. Trece do dereito e do revés e fía soa. Trece do dereito e do revés e fía soa. Coa miña buxaina e a miña piola. Coa miña buxaina e a miña piola. Chámame os rapaces a Ledicia da escola. Chámame os rapaces a Ledicia da escola. Unha, dúas, tres, catro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Unha, dúas, tres, catro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Teño unha buxaina, baila, baila, baila. Teño unha buxaina, baila, baila, baila. O mesmo no chan o pola man, ela non para. O mesmo no chan o pola man, ela non para. Teño unha piola, tola, tola, tola. Teño unha piola, tola, tola, tola. Trece do dereito e do revés e fía soa. Trece do dereito e do revés e fía soa. buxaina e a miña piola. Coa miña buxaina e a miña
Chámame os rapaces a ledicia da escola. Chámame os rapaces a ledicia da escola. Unha, dúas, tres, catro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Unha, dúas, tres, catro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Teño unha buxaina, baila, baila, baila. Teño unha buxaina, baila, baila, baila. O mesmo no chan o pola man, ela non para. O mesmo no chan o pola man, ela non para. Teño unha piola, tola, tola, tola. Teño unha piola, tola, tola, tola. Desce do dereito e do revés e fía soa. Desce do dereito e do revés e fía soa. Coa miña buxaina e a miña piola. Coa miña buxaina e a miña piola. Chámame os rapaces a ledicia da escola. Chámame os rapaces a ledicia da escola. Unha, dúas, tres, catro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Unha, dúas, tres, catro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Teño unha buxaina, baila, baila, baila. Teño unha buxaina, baila, baila, baila. O mesmo no chan o pola man, ela non para. O mesmo no chan o pola man, ela non para. Teño unha piola, tola, tola, tola. Teño unha piola, tola, tola, tola. Desce do dereito e do revés e fía soa. Desce do dereito e do revés e fía soa. Coa miña buxaina e a miña piola. Coa miña
buxaina, baila, baila, baila. O mesmo no chan o pola man, ela non para. O mesmo no chan o pola man, ela non para. Teño unha piola, tola, tola, tola. Teño unha piola, tola, tola, tola. Desce do dereito e do revés e fía soa. Desce do dereito e do revés e fía soa. Coa miña buxaina e a miña piola, coa miña buxaina e a miña piola. Chámame os rapaces a ledicia da escola. Chámame os rapaces a ledicia da escola. Unha, dúas, tres, catro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Unha, dúas, tres, catro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Teño unha buxaina, baila, baila, baila. Teño unha buxaina, baila, baila, baila. O mesmo no chan o pola man, ela non para. O mesmo no chan o pola man, ela non para. Teño unha piola, tola, tola, tola. Teño unha piola, tola, tola, tola. Desce do dereito e do revés e fía soa. Desce do dereito e do revés e fía soa. Coa miña buxaina e a miña piola, coa miña buxaina e a miña piola. Chámame os rapaces a ledicia da escola. Chámame os rapaces a ledicia da escola. Unha, dúas, tres, catro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Unha, dúas, tres, catro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Teño unha buxaina, baila, baila, baila. Teño unha buxaina, baila, baila, baila. O mesmo no chan o pola man, ela non para. O mesmo no chan o pola man, ela non para. Teño unha piola, tola, tola, tola. Teño unha piola, tola, tola, tola. Desce do dereito e do revés e fía soa. Desce do dereito e do revés e fía soa. Coa miña buxaina e a miña piola, coa miña buxaina e a miña piola.
baila, baila. O mesmo no chan o pola man, ela non para. O mesmo no chan o pola man, ela non para. Teño unha piola, tola, tola, tola. Teño unha piola, tola, tola, tola. Desce do dereito e do revés e fía soa. Desce do dereito e do revés e fía soa. Coa miña buxaina e a miña piola. Coa miña buxaina e a miña piola. Chámame os rapaces a ledicia da escola. Chámame os rapaces a ledicia da escola. Bo día e benvidos a este programa especial de Radio do Noso Cole, que este curso celebra o seu 50 aniversario. Como directora, quero agradecer de todo corazón a todos os que fixeron posible este proxecto, especialmente ao alcalde e a concelleira pola súa colaboración. Tamén quero dar as gracias ás exalumnas e exprofesoras que hoxe están presentes con nós, así como a todos aqueles que non puideron estar presentes, pero nos están escoitando ou vendo. Para os que non estades hoxe aquí no Salón de Actos, dicirvos que todo o noso alumnado está nas aulas seguindo o programa en directo. Algúns deles participarán no programa de hoxe, como adoitan facelo nos nosos pequenos proxectos que se están a levar a cabo. Lembramos a todos os profesores e alumnos que pasaron polo Rabadeira e fixeron posible que este curso esteamos celebrando este aniversario. Quero invitarvos a todos a un evento moi especial que terá lugar o día 7 de xuño, unha xornada de portas abertas e festa de celebración do noso 50 aniversario. Será unha tarde chea de emoción, recordos e moita diversión. Esperamos celebrar todos xuntos este importante logro. Moitas grazas a todos e a todas por formar parte desta gran familia. Espero que disfrutedes do programa e que sigades apoiando ao noso cole nos próximos 50 anos. Moitas gracias a todos e a todas. Ola amigos e amigas, benvidos a un novo programa de Radio Rabadeira. Este vai ser un programa moi especial. Son Iria e estarei acompañada por Agustina e Martina. Así é, Iria, será moi emotivo porque celebramos o 50 aniversario do CIP Rabadeira. Comenzaremos con unha primicia na nosa radio. Entrevistaremos ao noso alcalde e á concelleira de Ensino. Imos ter tempo para un coloquio sobre a biblioteca do colexio. Estará a profe Nuria cas dúas anteriores encargadas da biblioteca, María Jesús Naveira e María José Leal.
preparadas actuacións musicais e unha compañeira falará do cole nunha demostración de oratoria. Tamén contamos coa presencia de exalumnas. Contaránnos como era o noso cole naqueles tempos. Benvidos á Radio Rabadeira. Nun aniversario tan importante para o centro e para a comarca, non podía faltar o máximo representante municipal. Así é, será moi especial, porque por primeira vez na nosa radio entrevistaremos ao noso alcalde e a concelleira de Ensino. Pois sí, xente da Rabadeira. No estudio está don Ángel García Soane, alcalde de Oleiros, e dona María José Santos, concellera de Ensino. Benvidos á Radio Rabadeira. Gracias. Queremos que nos acompañen nun paseo pola memoria do noso colexio. Como xa saben, este curso celebramos o 50 aniversario da Rabadeira. Hoxe en día temos 5 colexios públicos no noso concello. Que lles parece dita evolución, xa que cando este colexio se inaugurou era o único destas características? Me fixeche la no, perdona que estaba un pouco enfrente. Si hai, bueno, cando entrei no Concello de Oleiros, había unhas escolas unitarias perdidas polo municipio que non cumplían ningunha condición para a enseñanza e había este edificio que había sido creado no 74, non? E, por certo, cando nos entramos no Concello, este edificio, non este que xa foi reformado, non? E ampliado por parte do Concello e da Xunta de Galicia, e naquel momento había unha saturación tremenda de nenos no colexio. Tanto foi así que eu, que son unha persona que non son moi católico, non? Pero que respeto a todo o mundo, as miñas dúas irmás impedín que viñeran aquí, non pola educación do colegio, sino pola saturación que había de nenos e nenas, porque había nenos e nenas por todos os pasillos. Era tremendo, non? Había, non recordo mal se digo que había cerca de 1000 nenos en aquel entonces aquí no colexio, porque era o único edificio que había escolar. Foi moita o traballo que se fixo ao longo de todos estes anos para crear unha infraestructura educativa boa, non? A que desexábamos todos aqueles que loitábamos por mellorar o municipio, lograr novos edificios. Falabas de cinco centros, pero hai que falar de nove edificios, non? Que se foron ampliando donde había cada centro, se ampliou, non? En todos os casos, hasta acadar a situación que temos hoxe. Eu creo que temos unhas escolas exemplares, non? Cunha educación inmellorable, con moi bon profesorado, porque unha das cousas que se logrou foi que ao longo dos anos viñeran un montón de personas dedicadas á actividade escolar, profesoras e profesores, que elexían Oleiros, unha, porque lles caía nunha zona moi boa para eles como ciudadanos e como personas que tamén teñen a súa vida, pero que tuvemos a sorte de que viñeran, eu creo que os mellores, non? Os mellores, tanto mulleres como homes, para darvos a formación. Hoxe eu presumo de ter no Concello de Oleiros de moitas cousas, pero unha das cousas que máis resalto sempre é o tema cultural e educativo. Eso foi un traballo moi grande de moita xente, volvo a decir, principalmente no educativo dos profesores, o volco que sempre hubo do Concello co tema escolar, non só cos colexios de XB, sino cos institutos. Se crearon, ademais, 3 institutos que non había ningún. O primeiro montáramos na Escola dos Regos, que non cumplía condicións, pero para exixirlle a Xunta naquele entonces que se fixera, fixemos un instituto ali provisional. Xa habíamos tido unha experiencia pequena en Santa Cruz, e, xa digo, temos hoxe 4 escolas infantiles. É dicir, temos unha situación, desde logo, unha oferta escolar, eu creo que inmellorable. Tanto é así que eu sempre tamén o digo,
Porque a veces hai personas que dicen, no, yo mando a mi hijo a tal sitio porque está mejor, porque mi hijo, solo porque visten unha falda ou un pantalón de color determinado, xa creen que están mellor que na escola pública. E na escola pública hai, insisto, é inmellorable a situación que temos. E poño un exemplo sempre de unha persona moi rica, a persona máis rica de España, que é Sandra Ortega, filla de Mancio Ortega, que non levou os seus nenos e nenas a ningún colexio privado. Levounos á escola pública. Tuvos en Santa Cruz primeiro, no Colexio de Santa Cruz, e logo tuvos no instituto. Iso é un aval, non? Que unha persona con tantos cartos que podía ter os fillos onde lle dera gana nas mellores instalacións do mundo, e resulta que entendeu que a educación que se daba en este concello para ela era das mellores. Por tanto, sempre poño ese exemplo cando podo. María José, sabemos que coñece moi ben estes corredores como exalumna da Rabadeira e agora como concelleira. Que recordos persoais ten deste centro educativo? Bueno, a verdade é que sí que tuve a sorte, só estuve en 3 cursos aquí, porque, bueno, eu son de Santa Cruz, pero no momento en que me tuve que escolarizar, que, por certo, trouxen o libro, por si queredes darlle de como eran entón, como era, incluso o nome do cole non era a Rabadeira, sino Colegio Nacional de Oleiros, non? Pois, bueno, tuve a sorte de empezar aquí a miña educación, o que entonces era ESB, Educación Xeral Básica, estuve en primeiro, segundo e terceiro, que ahora sería primaria. E, bueno, sí que recordo, bueno, era totalmente diferente a como é agora, estamos falando do ano 78, no ano 78, pois, imaginadevos, había clase pola mañán e pola tarde, éramos moitísimos alumnos, como comentaba o alcalde, pero, bueno, eu creo que tiñamos, inda que eran profesores que viñan pois de unha época moi diferente a que estábamos iniciando, creo que tuven vos profesores de caligrafía os mellores, facíamos as letras que, bueno, con uns vericuetos que inda hoxe, ás veces, inda fago así a letra, non? Era unha maneira totalmente diferente do que hoxe a educación, non? E, bueno, si teño vos recordos, recordo que cando tuven que marchar, porque, bueno, abriron unha, nas Torres de Santa Cruz abriron, porque claro, aquí xa non cabíamos e tuvemos que marchar, e tuven que marchar para facer cuarto, e recordo chorar como unha madalena, porque claro, deixaba os compañeiros, deixaba o que conocía, e si teño vos recordos, inda que, bueno, tamén teño recordos así un pouco curiosos, como que tiñamos amenazas de bomba cada 2x3. A primeira vez recordo que estábamos na clase, eu, claro, unha nena pequena, e de repente nos dicen todos fora que hai unha amenaza de bomba, e aí marchábamos todos. Despois xa se convertiu nunha rutina, non? E xa cando había amenaza de bomba xa nos lo tomábamos así un pouco de broma, non? E, bueno, esas cousas que tamén que pasaban así curiosas. E teño eso, moi bons recordos de moi bons profesores, creo que o tempo que estuven aquí me enseñaron moi ben. E, bueno, creo que a día de hoxe a Rabadeira sigue sendo un colegio que é unha referencia en Oleiros, en a comarca, e creo que inda que a liña educativa non ten nada que ver ca de entón, creo que sí que quedou sempre o poso eso de unha boa educación aquí, sí. Señor alcalde, non se nos ocorre mellor maneira para continuar que preguntarlle se coñece o motivo polo que o noso cole se a construir no lugar da Rabadeira. Sabe vostede por que finalmente non foi así e por que se conservou o nome? Bueno, hai un pouco de eco, verdad? Este colegio se iba a construir onde está o asilo, alá abaixo, naqueles prados. Naquel momento promovía a construción o cura actual da parroquia, non? O señor Taboada, era un dos promotores do colexio, e tamén era un dos promotores da residencia de ancianos que está ubicada e realizada hoxe ali abaixo. Entón, o que fixo nun momento determinado foi cambiar a ubicación. Se iba a facer ali abaixo e o trouxo para aquí. Se realizou donde hoxe está, non? Por tanto, eu creo que foi acertado, porque foi sacar o colexio dunha zona tremendamente húmeda, non? Como é aquela vaguada, e traelo para aquí para que os nenos tuveran unha situación mellor. Gustaríanos continuar con unha pregunta para a nosa concelleira.
Que cambios físicos ou estruturais se produciron no centro ao longo destes 50 anos e que pensa vostede que queda por mellorar? Un poquinho de eco. No digo que como hai un poquinho de eco non che collín ben a pregunta. Me faz outra vez? Sí, perdón. Gustaríanos continuar con unha pregunta para a nosa concelleira. Que cambios físicos ou estruturais se produciron no centro ao longo destes 50 anos e que pensa vostede que queda por mellorar? Bueno, do que eu recordo, na época en que eu estuve aquí só estaba este edificio, non estaba nin a parte de infantil nin o pabillón. Eso é así, a grandes rasgos, o que recordo. Despois, as aulas e demais penso que era similar, xa había comedor, o que pasa que, non era usuaria, pero así, a grandes rasgos é o que máis, a gran diferencia, non? Non recordo tampouco, recordo o gimnasio, que había moitas para facer gimnasia rítmica, que era o que se facía fundamentalmente na hora de gimnasia, e penso que agora tedes a parte de infantil, o pabellón, unha gran biblioteca que se foi facendo estes anos, que a base, collendo espacios que van quedando sin uso, que creo que eso foi un gran acerto. Creo que estades facendo un traballo inmellorable na biblioteca. A verdad, creo que é un modelo para a seguir polos centros de ensino, e sempre hai cousas que mellorar. Agora mesmo, estades intentando mellorar o comedor, cambiálo. Creo que xa están, se están dando os pasos para eso, porque, en 50 anos creo que nunca tuvo unha reforma e agora se está adaptando, arreglando o que se foi deteriorando e adaptalo aos novos tempos, non? Se vai tamén facendo pequenas melloras tamén no patio, porque, era un patio con pouca zona verde, moito cemento. O Concello ano pasado colaborou para adaptar aí na entrada que tedes. Nuns anos espera tamén que parte do parque que se vai facer aí forme parte tamén do entorno do colexio, e creo que o mellor por aí creo que poden ir as melloras, non? A nivel de o que tedes é moito espazo, creo que esa é unha gran ventaxa agora mesmo, non? Que podedes contar con espacios para facer unha radio, para ampliar a biblioteca, para ter espacios multidisciplinares, non? Entón, nese sentido, creo que, poñerse a facelo, o espazo tedes, e ao mellor, a mellor un colexio máis sostible, máis verde. Creo que quizá van os tiros por aí, e, eu creo que esa tamén é a visión do centro, non? Hacia onde quere ir, e creo que, que todos estamos a eso e se conseguirá. Respecto a esta última pregunta, cabe dicir que estamos moi contentos e emocionados polas últimas reformas que realizou o Concello, tales como a creación das gradas e das novas pistas. Neste aniversario estaríamos ilusionados e ilusionadas de poder xogar no noso propio bosque. Que lle parecería inauguralo nun futuro próximo? Eu, ao marxen da inauguracións, que hai que facelas cando se fai unha cousa nova e a xente se lle ponga en servicio, eu añadiría o que comentaba María José, a concellala. Foi unha constante desde que entramos no Concello no ano 79 hasta hoxe, foi unha constante a mellora nas infraestructuras escolares, en concreto neste centro, que era o que máis demandaba esas melloras. Os outros foron aparecendo novos, cada 3 anos, 5 anos aparecía un colegio, pero este colegio tiña estaba moi dañado. Aquí se fixeron neste edificio principal, durante toda esta etapa que nos levamos no Concello, se fixeron 3 reformas importantísimas. 3, non? Que afectaron o que era un edificio que se facía a prisa e correndo naquelas épocas, que tiña un problema de ventanas, que tiña un problema de humedades, que tiña todo tipo de problemas. E a colaboración do Concello cos distintos directores e directoras do centro foi constante. Unha das primeiras cousas que no seu día eu decidín como alcalde foi facer o polideportivo aquí, que logo se fixeron en todos os concellos,
en todos os colexios, excepto o de Santa Cruz, que tamén o terá, o de San Pedro, que ten un pequeniño e terá un máis grande, non? Era levar os colexios, se facíamos unha infraestructura deportiva, onde estaban os nenos e as nenas? Estaban nos colexios. Quen máis podía disfrutar desas infraestructuras deportivas para a súa formación deportiva e cultural? Pois os nenos e nenas dos colexios. Foi o mismo polideportivo que se crea cunha subvención no seu día da Diputación Provincial cando eu fui un diputado a primeira vez. A primeira vez que fui un diputado, xa hai un montón de anos, despois deixei de ser diputado, se había logrado unha subvención tanto para aquí como para despois para Canide tamén, non? E nesas infraestructuras, nós o que pensábamos, xa digo, era en que a xuventude, ademais de prepararse culturalmente, non? Se preparara tamén deportivamente, convivira e tuvera as mellores instalacións. Hoxe temos este polideportivo que hai ora un ano e pico que se acaba de reformar, ou vai para 2 anos, que quedou planchado, non? Unha instalación onde se fan competicións que valen para os campeonatos de España. Hubo unha este sábado e domingo pasado, non? É moi importante ter este tipo de instalacións, porque as nenas e nenos que facedes deporte, nós no Concello estamos sempre en contra da competición entre uns e outros. Tú eres mellor, eu soy peor, pero ao marxe de que nos creamos da forma que pensamos os que estamos gobernando, hai unha realidade que a ver quen queda primeiro, non? E a ver quen queda segundo, e iso vai prevalecer ao marxe de que hai algunhas persoas que pensamos distinto, non? Que o importante é participar. Pero bueno, participar sí, pero yo quiero ser el mejor. Yo quiero ser la mejor. Entón, eso está aí. Eu teño orgullo tremendo. Nos temos campeóns de España, e campeóns de Europa, e campeóns do mundo, que se iniciaron nas instalacións municipais. Nos temos 2 campeóns do mundo en patinaxe de velocidade, non? En patinaxe artístico, sí. Bueno, pois, campeóns do mundo, non? Ahora mesmo acaba de quedar por segunda vez o que é campeón do mundo en patinaxe de velocidade, acaba de quedar en Alemania campeón de Europa. É un orgullo para nós, pero temos campeóns de judo de España, temos un montón de ciclismo, de distintas actividades deportivas. Cando eu vexo todo eso, me enorgullezco moitísimo, porque eu fui un deportista desde neno, sempre fui ainda o practico hoxe, todos os días que podo vou andar ou vou á piscina a nadar, e no verano mo paso na playa nese campus tan maravilloso que temos en Bastigueiro. Nos temos un dos campus máis importantes deportivos de Galicia. Ubicado en Bastigueiro está o INEF, que tamén fomos nós, que entrouxo o INEF para aí, en contra de Vigo, que quería levar o INEF para Vigo. En aquel entonces estaba unha diputación, e tamén influín para que Marfania Agnes, que era o presidente da diputación, que tiña un peso bastante grande na Xunta, lograra vir para aquí, para Bastigueiro. Temos un campus maravilloso, porque non só é o INEF, non é o INEF en sí, onde se forman os novos profesores de deportes, etc., sino que temos un campus que é a playa. A playa é un fervidoiro de deportistas todos os días. Agora co sur, pero o fútbol, a correr, atletismo, é constante. E hasta veñen os de Sada, todos a correr Oleiros, porque en Sada non teñen sitios para correr como ten Oleiros, non? E veñen todos os días co club de atletismo que ten en Sada, e veñen a correr Oleiros, porque en Sada non teñen por onde correr. Se non van polas corredoiras, se van por aí polos montes, pero esos teñen nombres propietarios. Nos falamos de espacios públicos, como ese parque maravilloso, que é o Parque das 13 Rosas e as Galeras, non? Que todo iso forma un conxunto único, empexado hoxe en moitas partes non só de Galicia, sino de España. María José, dende o colexio sabemos da implicación do Concello cos centros educativos de Oleiros, máis de todas as actividades que ofertan, contacontos, concertos, excursións, actividades deportivas. Cales son as actividades complementarias que teñen máis éxito? Bueno, sin duda, as actividades de educación ambiental, as excursións, as saídas. Sabedes que temos saídas desde, como en círculos, non? Desde o lugar máis cercano, que é coñecer Oleiros, despois contorno Oleiros e despois un día en Galicia. Entonces, bueno,
Desde os máis pequeniños hasta os máis maiores, hasta o instituto, pois son desde logo as que teñen máis éxito, a que suelen escoller os mestres, sempre algunha escollen ao longo do ano. Pero, bueno, despois tamén temos os obradoiros, tanto de igualdade como de prevención de adiccións, como de educación viaria, educación afectivo-sexual, que tamén, a verdade é que tamén de mediación, o de mediación, por exemplo, sí que, pues, que aí ás veces fluctúa, depende un pouco do centro, do profesor, pero, bueno, tamén teñen moito éxito no conxunto. Despois hai anos que funciona mellor o de igualdade, outros anos funciona mellor o de educación viaria, pero, sin dúbida, as saídas, que eu creo que son as que máis vos gustan. Ao fío da anterior, hai pouco o cole organizou a actividade Camiños pola Paz, na que participou o Concello e na que contamos coa súa presenza. Lembra especialmente algunha actividade organizada polo cole neste 50 anos? Eu creo que foi unha actividade maravillosa, porque unha das cousas que hai que cada día facer máis fincapé é na concienciación dos xóvenes, non? Pola loita pola paz no mundo. Eu hoxe dicía nun programa de radio, ás 10:15 en Radio Voz, que tiña un programa todos os lunes, e falaba dos revolucionarios novos que aparecen no mundo. No ano 1968, que xa choveu, os xóvenes desde as universidades crearon unha revolución mundial. Pararon a guerra de Vietnam e influíron en todo o mundo polo tema ecoloxista e polo tema da defensa dos valores dos povos, da xente que se masacra en distintos lugares do mundo, non? E que creou unha situación que hasta hoxe, pero que agora se ven degradando novamente. Estamos asistindo a guerras tremendas, a guerra de Ucrania, a guerra eu non vexo a guerra de Palestina por ningún sitio, vexo un exército tremendo masacrando a milleiros, a decenas de miles de personas, non? Van casi 11.000 nenos masacrados, nenos e nenas masacrados polas bombas en Palestina. Hai que crear unha conciencia moi grande en ese aspecto. Eu creo que ese traballo que fixestes, non, da paz, esas pedras que tuveron, por certo, unha semana ali, a xente iba recollendoas, algún levuno para esas pedriñas que pintabades, é moi importante concienciarse en ese aspecto, porque eu decía antes, quería comentarlo, que a nova revolución, os novos revolucionarios non usan metralletas, non usan armas. Os novos revolucionarios son os xóvenes, van a volver a ser os xóvenes a nivel mundial. Hoxe, en Estados Unidos, o goberno de Estados Unidos está a cambiar a súa política, non? En relación, por interés electoral indudablemente, en relación ca situación de Palestina, non? Por qué? Porque se está levantando toda a xuventude en todos os 50 estados de Estados Unidos, se está levantando a xuventude desde a universidade. Iso é importantísimo, esa conciencia que hai que ter na xuventude, na defensa de valores da humanidade, de paz, de progreso, de respeto, non? Iso que hai que traballar moitísimo. Estamos obligados, tanto os políticos que estamos concienciados, como os directores, como os mestres dos distintos colegios, en formarvos en esa asignatura que non ven nos libros, pero que sí hai que creala de algún modo, non? Por tanto, todo canto se faga en ese aspecto, eu creo que hai que aplaudilo. Todos é sabido que o noso centro realizou proxectos moi diferentes nestas 50 anos. En base á súa experiencia como concelleira, cal considera que foi máis enriquecedor e cal cree vostede que sería un tema a abordar no futuro? Ui, que complicado. Bueno, a ver, eu é verdad que levo pois con este o 5º ano de concelleira de ensino, entón, bueno, me podo ceñir a este período, non? Que desgraciadamente coincidiu pois con un parón importante en actividades por mor da pandemia. Entón, sí que é verdad que creo que é de destacar o proxecto da biblioteca. Me parece que a mí me parece espectacular. É verdad que contades con moito espazo, pero podía estar baleiro ou podía encherse con libros, sin máis, pero creo que estades traballando. Bueno, creo que, sinceramente, moitas veces vou a outros centros e ás veces lles digo: por que non ides a ver a biblioteca da Rabadeira? Porque de verdad que é entrar aí e entran ganas de facer de todo.
experimentar con todo. E iso, a min, sinceramente, de verdad que é un proxecto deste cole que me encanta. Despois sei que nestes anos tamén xunto ca AMPA, que colaborou, se fixeron proxectos sobre temas concretos, como creo que ano pasado foi o tema do mar. Entonces, bueno, creo que eso sempre está moi ben, que toda a comunidade educativa se coordine e colabore nos proxectos dos centros, que as familias saiban o que se está facendo, que forme parte do currículo, e que tamén a AMPA e o Concello, bueno, o Concello sempre está a disposición de vos para colaborar, pero en casos concretos como este, creo que é moi interesante que se conte tamén cas familias. E, bueno, de cara ao futuro, sinceramente, creo que ides por moi bo camiño, creo que hai moi boas ideas, creo que agora mesmo o centro está funcionando pois con moita unidade, eso tamén é moi beneficioso á hora de encarar proxectos, non? Que todo o mundo máis ou menos que vaya polo mesmo camiño, que non poña paus nas rodas, pois é moi importante, e creo que tedes que seguir así e que saibades que sempre contades con o noso apoio. Eu añadiría, cando falades de proxectos, un proxecto que nos presentou o colexio, non? Nos presentou profesores e directora do colexio, que fixose en parte, unha parte pequena, que foi mellorar o espacio que está fora no colexio, na zona de recreo, pero que está pendiente de abordar que este colexio tiña un parque propio. Vai ter un parque propio porque desde o aparcadoiro, desde a zona de atrás do aparcadoiro, hasta aquí adiante todo iso, que é parque público, vai ser parque público cando se faga a urbanización que se vai levar adiante en corto plazo, leva un retraso grande por culpa de pleitos entre particulares, aí vaise a poñer un espacio casi o doble do que hai neste momento. Se ora hai 10.000 metros, podemos chegar a ter cerca de 20.000 metros de espacio escolar, pero un espacio con parque feito como área de recreo e disfrute de todas vosos que disfrutades das instalacións, non? Para rematar, gustaríanos resaltar que están máis que convidados á celebración especial dos 50 anos da Rabadeira. Será o venres 7 de xuño pola tarde, nas instalacións do noso centro. Non poden faltar. Contamos con vostedes e con todos os radiointes deste programa. E ata aquí esta entrevista especial na Radio Rabadeira. Grazas pola súa participación neste programa. Continuamos ca programación deste programa especial. Temos a visita de exprofesoras do Rabadeira que van contar cousas moi curiosas e interesantes de anos atrás. Pero antes, imos ter a sorte de disfrutar unha actuación musical. Está no piano un alumno do colexio Nicolás Mourelle de cuarto B. Adiante, compañeiro.
Ola, bo día. En primeiro lugar, quería agradecer que hoxe a biblioteca teña un espazo neste programa tan especial. Agradecer tamén a María José as fermosas palabras dedicadas á nosa biblioteca, que non é só un proxecto de biblioteca, é algo máis. Son moitos os equipos que traballan da man para ter o espazo que temos hoxe en día. Non podo estar mellor acompañada hoxe aquí que con dúas mestras que formaron parte do equipo da biblioteca durante moitos anos e que foron encargadas da mesma, e quería darlles as grazas por estar hoxe con todos nós e acudir sen dubidalo a nosa chamada. Grazas, Chus Naveira e María José Lear, por estar hoxe aquí. Gracias a vos por invitarnos. Por invitar, En primeiro lugar, me gustaría saber, despois de bastantes anos en estar polo colexio, o que sentichedes ao estar de novo aquí e, sobre todo, ao entrar de novo na biblioteca, ese espazo onde pasáchedes as dúas un montón de horas. Ola, bons días. Francamente, eu cando cheguei aquí quedei alucinada, porque hai que recordar que a biblioteca estaba arriba na segunda planta. Eu cheguei aquí o 1 de setembro do 95 e desde aquel momento xa estaban reivindicando que se abexara a biblioteca e non había maneira. Entonces, claro, ahora estou emocionadísima, porque entrar ali foi impresionante, de verdad. Bueno, bons días a todos. E a verdade é que o que eu sentín foi envexa, porque era a miña biblioteca soñada. Nuria máis eu, Nuria traballou comigo cando eu fui encargada da biblioteca, e comentábamos moitas veces como debería de ser unha biblioteca escolar, non? E isto é o máis parecido ao que soñábamos, non? O que soñábamos as dúas e máis xente. O que pasa é que, bueno, as condicións que tiñamos no centro naquel momento non permitían que non había espacios, porque había moitísimo alumnado, entón non había espacios posibles. O único que tiñamos era eso, un espacio no último piso. E, bueno, con eso facíamos o que podíamos. Pero, bueno, realmente sentín envexa. Sí, hoxe vemos uns espazos que temos a sorte de ter despois de moitos anos soñando, pero a biblioteca non empezou así. María José, como recordas os inicios? Pois mira, eu cando cheguei á biblioteca había un grupo de profesores que eran precisamente os que facían cargo dela, entonces durante os recreos estaba aberta, e en aquel momento non había horas libres, tiñamos todas as horas ocupadas. Entonces íbamos ali tranquilamente, cando tiñamos que facer exclusiva, estábamos ali e non había ningún tipo, claro, agora, por exemplo, chegades, tedes aí que a televisión, todo o equipo técnico impresionante, agora o que tiñamos ali era un libro de rexistro, donde aí facíamos a man, pois cando se facían préstamos, cando se devolvían os libros, entonces había que estar pendientes daquele libro de rexistro e que ningún neno pois marchara, porque a veces olvidaba de que tiña que registrarse e tiñas que andar detrás do alumno para registrar o libro. Entonces, claro, se cambiaron moitísimas condicións. En aquel momento era complicado, pero, sin embargo, era francamente unha ledicia estar ali. Traballar na biblioteca, porque había montóns de nenos que subían, eso que con todo o que levaba, porque era unha responsabilidade, porque os nenos incluso pequenos subían e tiñan que subir 2 andares. Entonces, os profesores tiñan que andar detrás para que non fosen as aulas, para que baixasen, era un pouco complicado demais. Pero a biblioteca sempre funcionou moi ben, e aparte sempre contou con un gran equipo de profesoras e de profesores que cooperaban. Entonces, o que facían sempre era estar á última dos libros, e incluso eran os nenos os que moitas veces demandaban. Decían, mira, é que saliu tal saga, ou saliu tal libro, e se podía, se compraban. Entonces, en ese sentido, a biblioteca sempre estuvo moi atendida, francamente. Foi unha labor moi boa deste colexio. E o que decía antes María José, de ir a outros colexios, eu, por exemplo, viña de Carballo, do Colexio Francisco Franco, hoxe en día Fogar, que había unha biblioteca impresionante, que eu quedei alucinada, pero que non funcionaba. Entonces, había milleiros de libros que estaban ali parados, porque pois os directores non deixabas que funcionaran, porque tiñan medo de que se perderan, e cando cheguei aquí, vin aquelo, e non sobre todo eso, sino que, por exemplo,
todo o que nos daba o antigo director, que era Antonio Pampín, que cada vez que se lle pedía algo, ele estaba sempre aí refrendando e apoyándote, eso tamén era moi importante esa labor, non solamente sino a partir de dirección. E iso hai que agradecerlo tamén, os que estuveron antes que non, francamente. María José falaba do bonito que é estar na biblioteca. Sen dúbida, penso que é algo que as tres sabemos. A biblioteca non é só biblioteca, é algo máis, é unha continuidade de espazos, é froito dun proxecto que un gran número de mestras e mestres temos na cabeza. É fermoso estar todos os días aí, compartir co alumnado, crear ese espazo de intimidade, de refuxio moitas veces. Cales pensades que son os beneficios para o alumnado de contar con este tipo de espazos? Bueno, beneficios creo que son moitos. Primeiro, que lles abre a mente, porque os libros son unha apertura ao mundo. Entonces, eso é unha das cousas principales para min. Pero despois tamén é un refuxio, tamén foi refuxio para aqueles nenos que non se sentían moi a gusto en moitas cousas, en que entonces non sabían que facer en momentos determinados, non sabían que facer no recreo, porque ou ben había problemas, eran máis tímidos. Bueno, foi un refuxo para moitos deses nenos. Viñan á biblioteca, axudábanos, bueno, creo que nese aspecto, sí, eu estaba moi satisfeita, Antes falabades da época na que a biblioteca estaba no último piso deste edificio, eu a recordo tamén, formaba parte do equipo de Biblio con Chus, sí que falábamos moitas veces dese momento no que puidésemos conquistar outros espazos no colexio. Ese momento chegou cando abriu o cole de San Pedro e quedaron espazos vacíos. Sen dúbida, o lugar que ocupa a biblioteca é unha sorte neste momento, pero sí recordo que a biblioteca xa funcionaba a pesar de non ter o espazo idóneo arriba. Se realizaban actividades de dinamización, había unha colección impresionante de libros. Cales pensabades que eran os puntos fortes da biblioteca nese momento? Bueno, eu creo que naquele momento, cando eu levaba a biblioteca, supoño que seguirá igual, a biblioteca, un dos puntos fortes é que foi un eixo vertebrador de moitas das actividades do centro. E iso creo que era algo moi valioso. Todo proxectos do centro xiraban ao redor da biblioteca. Eso foi unha das cousas. Despois, outra das cousas foi a implicación, para min, era a implicación do alumnado. Non era simplemente que leran, era simplemente que eles se implicaban para levar a cabo actividades, como por exemplo dos contacontos, que lles gustaba moitísimo, ir a contar contos a nenos de edades máis pequenas, co que eso supoñía, que melloraban a lectura, melloraban a expresión, melloraban moitas cousas. Eso. E logo, como axudantes de biblioteca, é dicir, a implicación do alumnado era un dos puntos fortes da biblioteca, a implicación do profesorado, para min. Sen dúbida, sen dúbida. María José, antes falabas da evolución tecnolóxica. Hoxe en día temos unha biblioteca totalmente informatizada, temos programas de xestión, podemos ver todos os días cal é a ocupación da biblioteca, que grupos van a acudir a ela, que libros están emprestados, cando se devolven. Antes non era así. Supoño que todo sería moito máis complicado. Como facíades? Pois o que facíamos era poñer na porta da biblioteca, poñíamos un horario, e entonces aí se apuntaban os profesores ás aulas que querían ir, non? Que a veces se olvidaban, se solapaban, chegados o mellor, a biblioteca estaba ocupada por outra aula que non se acordara precisamente de apuntarse. Entonces, en ese sentido, íbamos un pouco a pedales, non? Como se di. Pero era os medios con que tiñamos, non? E incluso a biblioteca, tamén o que decía Chus, aparte de que era dinamizadora, porque moitas veces, cando se facían o mellor unhas actividades, tiñamos tamén unha televisión, despois nos puxeran tamén unha pantalla, entonces incluso podíamos facer algunha sesión con películas, pois precisamente por eso, porque era o Día da Paz, porque era Nadal, porque era o Entroido, calquera cousa, e entonces sempre a través da biblioteca se facían toda unha serie de actividades, non? Entonces, en ese sentido, a biblioteca sempre estuvo en constante movimento. Foi unha biblioteca sempre moi lúdica,
E a parte moi agradable, porque era o que decía Chus, era un espazo non solamente para os alumnos, sino tamén para nós, porque moitas veces íbamos ali, nos reuníamos, con os libros que tiñamos, pois se tiñamos algo que facer, pois había que contrastar ou facer algo, pois sempre tiñamos precisamente esa referencia. Entón, sempre, digamos que o mundo de aquí do colexio xirou sempre moito en torno á biblioteca. E agora, verdad, como dicía antes Chus, me permito decir, alongándome un pouco, de que eu non sento envexa, sento moitísima envexa, xa digo. E outro día flipei cando cheguei e a vin dixen, bueno, isto é todo o que eu soñei cando cheguei aquí e non o conseguín. E de verdad, francamente, parabéns por haberlo conseguido. E sobre todo, poder estar en ela e poder participar en ela. Eso é, para min, vamos, máximo. Grazas. Na actualidade, o papel do alumnado colaborador é fundamental. Ademais do traballo que fan todos os días, dinamizan, sempre aportan ideas, colaboran. Ademais, pensamos que é moi beneficioso para as nenas e para os nenos formar parte activa do traballo diario da biblioteca. De que forma estaban involucrados nos inicios os alumnos e alumnas? En aquel momento os alumnos non estaban moi involucrados porque tampouco non tiñan tempo, entonces era solamente se utilizaba no recreo e polas tardes despois, cando había as actividades extraescolares, cando se fixo a xornada, e cando viñen para aquí xa estaban ca xornada continuada, non? Entonces pola tarde, cando quedaban os nenos en actividades extraescolares, se abría a biblioteca, esas 2 horas que estábamos aí, entonces, pero digamos que o dos alumnos foi un pouco máis adiante, cando estábamos Chus e máis eu, foi cando empezamos a involucrar os alumnos, porque antes, pois, as persoas que estaban aí encargadas non utilizaban tanto os nenos, digamos, non? Pero os nenos sempre formaron unha parte moi importante, precisamente. Sen dúbida. Chus, cando estiven contigo no equipo, aprendín un montón acerca de colección. Nese momento había un boom das editoriais que non paraban de sacar sagas, coleccións, temos a sorte de ter unha gran oferta en canto a libros. Como conciliabas toda esa oferta ao mesmo tempo mantendo a calidade dos libros da Biblia? A ver, a verdade é que foi unha época, a mí, bueno, me encantou. A mí o tema do traballo da biblioteca sempre me gustou moitísimo, entón estaba moi implicada. Facía un traballo despois na casa, un traballo de investigación, non? Mirábamos moitísimos as páxinas web de editoriales para ver que había novo, visitas a librerías para ver que libros salían, e despois tamén de vez en cando pois aparecían nenos que nos decían, oi, mira, este libro me encanta, non sei que, tédelo, non sei que, e digo, bueno, pois a ver, intentaremos saber que conseguilo e demais, non? Entón, a veces tamén era un pouco o boca a boca, non? Como funcionaba. O profesorado, tamén, decía, oye, mira, que este libro está moi ben, fixémonos socios das bibliotecas municipales, entonces así tamén coas visitas ás bibliotecas municipales pola parte de, estou falando de min, de visitalas, falar coa bibliotecaria a bibliotecaria municipal, un pouco de todo eso era, e con eso pois nutrimos o que tiñamos na biblioteca, co que seguíamos así. Pois rematamos poñéndovos nun pequeno compromiso. Foron moitos anos aquí, moitas jornadas de traballo. Empezábamos falando de emocións, do que sentíades ao chegar ao cole. Me gustaría, máis alá da biblioteca, que recordásedes que recordo vos ven á cabeza ao pensar neses anos aquí entre estas paredes. Pois mira, eu te podo decir que eu quedei abrallada, francamente, nunha ocasión que chegou Antonio Pampín, o director, fora a Madrid, precisamente porque era a feira de toda a informática e demais. Entón me chega o luns pola mañán, porque ele iba pola mañán o domingo e volvía pola noite, e dime, mira María, e se puxéramos un laboratorio de idiomas aquí no colexio? E dixo, bastibo, non o teñen na escola de idiomas, vamos a ter aquí un laboratorio de idiomas. Bueno, se tuveramos, ti o usarías? E eu, hombre, evidentemente. E me dice, bueno, pois chegarán uns días, porque comprei no onte,
ven de Valencia, sen de Valencia, dice, sí, se hai algún problema non te preocupes, que veñen desde Valencia a colocalo e tal. Ese foi un punto. Entonces está o laboratorio de idiomas, está no primeiro andar, e foi para min un punto de inflexión, francamente. Chus e eu, vamos, o disfrutamos moitísimo. Os foron profes de inglés. Sí. E despois, cando chegou tamén en outro momento, tamén fora a Madrid, e ven e me dice, me volve a chamar e me dice, María, mira, que vamos a poñer aquí na sala de proyección, pois comprei un proyector, non sei que, pois como un minicine, e tamén utilizábamos para inglés. Para min foron 2 momentos impresionantes, aparte de toda a dotación que nos daban económica para a biblioteca, que estaba sempre o día. Eso sempre foi, a verdade, importantísimo para min. Pero tendría moitísimas anécdotas que non hai tempo. Bueno, por lo que a min respecta, a ver, sempre me sorprendeu que foi un centro que tiña unha adaptación moi boa. Eu viña de centros máis pequeniños, e a verdade é que, bueno, sorprendía, non? Que un centro con estas características. Pero eu creo que os recordos máis así, máis bonitos que teño son cos nenos. Bueno, fui profe de inglés, e a mí me encantaba xogar cos nenos. Xogar e cantar e bailar en actividades cos alumnos. Era como mellor me pasaba. E despois da biblioteca recordo unha actividade que me emocionou moitísimo, que foi un taller de encadernación que viñeron a impartir para os alumnos maiores, viñeron un alumnado dun centro ocupacional de alumnos discapacitados, de adultos discapacitados. A verdade é que creo que foi unha actividade preciosa, das máis bonitas que recordo, e todavía outro día o recordaba, así con eles, porque, bueno, sí, Nuria xa estaba comigo, foi unha actividade preciosa, que os alumnos, eu creo que se dieron conta de que todo o mundo ten algo valioso, e que pode enseñar ao resto, sempre. A verdade, son así eses recordos que cando veño por aquí, todavía me veñen á mente. Sí, bueno, eu quería facer un inciso, perdón, porque me acabo de acordar. Eso sí que non podo deixar de decirlo francamente, que eu, os meus millores momentos, aparte de que eu iba de excursión prácticamente sempre cos rapaces, as festas que facíamos, as festas do Nadal, o da Paz e o Entroido. O Entroido era impresionante, porque logramos que todo o colexio se unificara baixo un lema. Entonces facíamos os desfiles, temos aí a Josolís, que era un dos que desfilaba aí en marcha. Entonces, eso sí que era tremendo, porque estábamos todo o colexio metidos precisamente en ese proceso de a ver que vamos a facer, cal é o lema que poñemos, a ver como nos vamos a disfrazar, que é o que vamos a levar. Entonces facíamos todo o recorrido, salíamos daqui precisamente deste sala de proyección e facíamos, non sei se vos estuvesedes algúns aquí, precisamente facíamos todo o recorrido ao longo do colexio, e logo facíamos a festa e bailábamos todos. Entonces, eso sí que era moi lúdico, independientemente a parte de que viñan a estudiar, a parte lúdica neste colexio tamén sempre foi moi importante con todo, sobre todo o que decía antes Anxo, o do Día da Paz, que o celebrábamos moitísimo tamén. Entonces, sempre lle dábamos esa mensaxe aos nosos nenos e ás nosas nenas, de que hai que ter un mundo en paz. E se non o conseguimos, malo, francamente. Sen dúbida. Moitas grazas por estar hoxe aquí. Gracias a vos. Agardamos que este sexa o principio de moitas visitas que tedes moito que aportar a Rabadeira. Pois moitas gracias. Moitas gracias. Gracias a vos.
Bueno, pasaron 50 anos, pero a nosa cultura e as nosas tradicións seguen máis vivas que nunca grazas a nenos e nenas como a nosa alumna Laura Ares, que tocará un dos instrumentos que mellor representa o folclore galego. Grazas, Laura. A todas as nais da Rabadeira. Espero que vos guste. Miña nai é bailadora, non hai outra no lugar, tamén é a miña avoa, coñecida no cantare. Miña nai do corazón aprendeu unha punteada, tamén é a miña avoa, coñecida no cantare. Miña naiciña, meu corazón, vente conmigo a bailar o salón. O salón si, o salón non, miña naiciña do meu corazón. Miña nai tirou un punto na foliada do patrón e inda hoxe andan os guapos a buscarlle explicaciones. Miña naiciña, meu corazón, vente conmigo a bailar o salón. O salón si, o salón non, miña naiciña do meu corazón. Miña naiciña, meu corazón, vente conmigo a bailar o salón. O salón si, o salón non, miña naiciña do meu corazón. Unha actividade que está tendo moito éxito no cole é a oratoria. Temos concursos internos no centro, pero tamén asistimos a torneos con outros coles. Imos a escoitar unha demostración da voz de Noelia de terceiro B e o tema elixido cal senón, o Colexio Rabadeira. Ola a todos e a todas. Chámame Noelia, teño 9 anos e veño da clase terceiro B. Hoxe vou falar do meu cole. O meu cole chamase CIL Plurilingüe da Rabadeira e cumple 50 anos de existencia. Nestes anos pasaron milleiros de nenas e nenas como a min polo cole. Moitos dos exalumnos xa son maiores, algúns serán avós ou pais. Quen sabe cantas historias de vida xurdiron neste centro? Ao principio só había un edificio, agora hai un pabillón deportivo superchulo e outro edificio para infantil. Temos un comedor con cociña, na maioría dos coles non hai. Agora tamén temos unha radio, que é unha sala onde hai micrófonos para falar e pode oírse polos altofalantes no recreo. Os nenos de quinto e de sexto fan programas e dan información sobre cosas que pasan no cole. Neste curso somos uns 400 alumnos e alumnas. Pero o meu cole non é un só edificio con aulas e corredores, é a miña segunda casa. Eu síntome moi ben aquí porque é moi acolledor. Desde que teño memoria sempre estiven aquí, pois entrei en infantil con 3 anos. Recordo que me encantaba xogar no patio, no xardín de herba e nas casiñas de madeira. Gústanme as aulas porque todas están adornadas cos traballos dos nenos e nenas, pero o que máis me gusta é chegar ao cole e ver aos meus amigos que coñezo desde que tiña 3 anos. Aquí aprendín o que é a amizade e tamén me sento a gusto cas profes porque son amables e simpáticas. En conclusión, o cole para min non é un só edificio, é a miña segunda casa onde medrei e onde comparto momentos inesquecibles con compañeros e profesores.
Aquí descubrín a amizade, o poder do coñecemento e a importancia de traballar en equipo. Feliz aniversario, querido cole. Moitas grazas por escoitarme. Continuamos en Radio Rabadeira e festexando este aniversario, estes 50 anos de historia. De seguido, imos escoitar outra entrevista. Non perdades palabra. E para rematar a serie de entrevistas deste programa, temos a presencia na emisora de 3 exalumnos do Colexio Rabadeira. Seguro que nos están contando cousas moi interesantes daqueles anos. Sí, acompáñenos aquí Raquel Taboada, María Pérez, Cayetana Torremocha e María José. Benvidas e moitas gracias por acudir ao Rabadeira. Grazas a vos por invitarnos. Moitas grazas por a invitación. Gracias. Para comenzar, podedes presentarvos e dicirnos sobre que anos estivestes no noso colexio? Bueno, eu son Raquel Taboada, estiven aquí dende o ano 1983 ou 1989. Que xa choveu. Yo soy Cayetana, vine aquí en infantil en el 2004 y me fui sobre el 2013 y bueno, quería agradecer al Colegio Rabadeira por invitarme. Bueno, pues hola, yo soy María Pérez Miñones y vine aquí en el 84, empecé tercero de GB y hasta octavo de GB en el 89. Sí. Y muchas gracias por la invitación. Hola, yo soy Mari Carmen y os gano a todas, porque vine en el año 73 en sexto y estuve hasta el 75. Como foron as vosas experiencias no colexio durante o voso tempo nel? Lo que podría decir es que mi infancia aquí fue inmejorable. Tengo un recuerdo súper bonito y palabras increíbles a los profesores y sobre todo a los amigos que hice en todos los años. Se tivera que escoller unha soa palabra, penso que sería feliz. A miña experiencia aquí, recordo, fui moi feliz. E como dicía a nena que falou antes, que non recordo o teu nome, perdón, sentía que era a miña segunda casa, porque aquí nos chegábamos ás 10 da mañá e marchábamos ás 5 da tarde. Así que estábamos aquí un montón de horas, compartíamos a comida, xogos, etc. Recordo como uns anos moi, moi felices. Bueno, yo comparto también pues, con Raquel y Cayetana. La verdad es que, bueno, yo me lo pasaba muy bien aquí en el colegio. Además, yo venía de un colegio de monjas, no de aquí, de este ayuntamiento, sino de otro, que era todo muy rígido. Y claro, llegué aquí, todos niños, niñas, y para mí eso era un mundo nuevo. Y pasaba muchas horas también, porque, bueno, comía aquí en el colegio. Y vamos, a mí me encantó la experiencia de estar aquí. Pues yo también comparto con mis compañeras lo mismo. Yo venía de un colegio, porque de aquella las niñas iban con una profesora y los niños estaban con un profesor, no compartíamos. Y al llegar aquí nos mezclaron a todos. Imaginaros en aquella edad, con 13 años, vaya revolución, ¿no? Y fue una experiencia pues muy bien, sí, tengo muy buenos recuerdos. Como describiríades a cultura e o ambiente do colexio cando estabades aquí? Pues yo lo describiría con un ambiente muy familiar. Recuerdo
pues en clase éramos aproximadamente 25 alumnos o así, pero en todos los años estar súper conectados, aunque siempre había algún rifirrafe con alguien, pero eso es muy familiar entre todos. Bueno, no meu caso tamén penso, era familiar, pero ao mesmo tempo había un nivel de exixencia e de control moi elevado nos nosos tempos. Aquí, claro, e para ser un colexio público, agora que o penso, chócame, pois, por exemplo, con algúns profes incluso rezábamos ao comenzar o colexio pola mañá, aínda que non era un colexio relixioso. Había bastante control e normas, un sistema moito respecto polos profesores, exixíase, todos os profesores tratábamos de don, eran don ou doña, todos os mestres e mestras, o cal non quería dicir que non tiñas confianza con eles e que fosen cercanos. Insisto en que o ambiente para mí tamén era familiar, non? Pero sí que había bastante control, non disciplina, pero sí control, exixíase respecto. Sí, con respecto a lo que estaba diciendo Raquel, bueno, yo no me acuerdo de rezar aquí, para nada. Claro, yo venía de un colegio de monjas, de ahí sí que me acuerdo perfectamente, y de formar filas en el patio, todas calladas y toda esa historia. Y entonces a mí aquí me parecía todo ¡buah! Maravilloso, y sí es verdad que a los profesores nos dirigíamos a ellos como eso, don Jesús, don Jaime, doña Mercedes y todo eso. Pero bueno, para mí se me abrió el mundo porque yo venía de otro sitio que era muchísimo más rígido que lo que podía haber aquí. Pero bueno. Sí, bueno, sí, había dos monjas cuando se inauguró, sí había dos monjas. Se formaba antes de entrar, se formaba y entrábamos cantando y formábamos la fila siempre. Cuando los lunes, por ejemplo, se izaba la bandera, claro, era el año 73, y eran otros tiempos, pero bueno, había disciplina, pero también había, pues con los profesores, muy buen rollo y bien, sí, muy bien. Hai algunha anécdota ou historia divertida que lembres especialmente os teus anos no colexio? Algún profesor ou profesora? Cal era a vosa asignatura favorita? Para mí la anécdota clave fue en cuarto de primaria, que bueno, tenía un grupo de amigas y en el recreo nos pusimos a hacer una batalla de baile con las de sexto, que claro, para nosotras eran las mayores, eso era increíble. Una batalla de baile a ver quién ganaba, porque había una serie que era Patito Feo y nos poníamos ahí a cantar las divinas y bueno, a día de hoy lo seguimos recordando con muchísima gracia. Y bueno, de algún profesor, en infantil sobre todo, María Jesús, que a día de hoy tengo la suerte de compartir un hobby con ella, que eso, claro, para mí es súper inesperado, y la verdad que para mí María Jesús fue mi profesora, que la tengo muchísimo cariño. Penso que recordo casi todos os profesores, pero o meu profesor favorito era don José Ramón. A miña asignatura favorita era matemáticas, ele era o mestre de matemáticas, deume matemáticas sexto, sétimo e octavo, e eu decidín que quería ser profe de matemáticas, grazas a él, así que marcoume un montón, e son profesora de matemáticas, así que para min eso foi... Bueno, en mi caso, mi asignatura favorita siempre fue literatura. Literatura española, literatura gallega. A mí, bueno, desde pequeña me encantó siempre leer. Y bueno, tengo un recuerdo de cómo era la biblioteca, que era una biblioteca pequeñita, pero a mí me gustaba, no sé. Y después, con respecto a anécdotas, con profesores, sí, bueno, puedo tener alguna, pero sí cuando
hice varias actividades extraescolares, una de ellas fue baloncesto y teníamos un profesor que se llamaba Ramón. Y bueno, yo a Ramón le hacía la vida imposible. Es decir, porque bueno, yo para aquel entonces era una niña muy traviesa, no sé, siempre me metía con él, pero bueno, lo pasábamos muy bien con él. Y bueno, y después me hacía gracia porque cuando se terminaba, digamos, el curso, pues él cogía a todo el grupo que hacíamos baloncesto y nos invitaba a un helado. Y yo le decía, pero con lo mal que me he portado yo contigo y tú me invitas a un helado. Y nada, pero bueno, cosas así. Bueno, don José Ramón era muy exigente, era muy exigente, pero después también era el primero para la fiesta o para hacerte juegos o eso, pues era el primero. Bueno, yo la experiencia así más, la primera excursión que salimos todos con los profesores. Hicimos una excursión a Corcubión, Finisterre, para nosotros fue una fiesta muy grande. Que actividades complementarias extraescolares ou eventos escolares desfrutaches máis durante o teu tempo no colexio? Yo especialmente tengo un buen recuerdo de mecanografía porque, bueno, además de conocer a gente diferente que no iba en mi clase, a día de hoy puedo escribir en el ordenador sin mirar gracias a ir a... gracias a haber ido a mecanografía, que yo eso nunca lo habría esperado de algo que en primaria fui y a día de hoy lo utilizo. Actividade extraescolar, bueno, eu ia a baloncesto, como di María, tiñamos os entrenamentos despois de comer. Despois de comer. Comíamos a 1 e non tiñamos clase ata as 3, así que aproveitábamos para entrenar. E de actividades así que recordo moito, penso que a excursión de fin de curso de 8º, cando acabamos, e que fomos unha semana enteira por España, con 3 profesores, todos xuntos, foi unha experiencia increíble para nós. Sí, en mi caso, pues ahora recordando la excursión de fin de curso de octavo de GB, que creo que había venido con nosotros, es que yo creo que había venido, teníamos una profesora que era monja, que no recuerdo su nombre, que era una bellísima persona y... La Madre Mercedes. Bien, vale, gracias. La Madre Mercedes, creo que había venido ella y no sé qué más. Y pues hicimos un viaje en autobús, el conductor del autobús era maravilloso, no me acuerdo de su nombre, pero nos trató de maravilla. Hicimos un viaje así por España, bajamos hasta Andalucía, bueno, fue precioso aquello. Bueno, yo actividades extraescolares no recuerdo hacer. Lo que sí, yo también quedaba a comer en el comedor y entonces esa hora del mediodía pues jugábamos, teníamos unas mesas de ping-pong y jugábamos mientras no empezaba la clase, luego a las 3. Non sabemos se coñecedes como está o centro na actualidade, pero do que vichedes, que cambios notaches no colexio desde que te graduaches? Pues yo todavía no pude dar una vuelta por el colegio, pero lo que sí tengo muchas ganas es de ir a ver la biblioteca, que estuvisteis hablando maravillas, o sea que ahora en cuanto acabe iré a dar unha vuelta por allí. Bueno, eu si coñezo como está o colexio porque os meus fillos estudaron aquí, o pequeno rematou aínda o curso pasado. Claro, bueno, a biblioteca xa non vou engadir nada máis, xa falaron un montón, pero é maravilloso. Eu a primeira vez que entrei para ver unha exposición dos traballos que fixeran durante o curso, quedei abrallada. E o meu neno, o pequeno, que foi colaborador, estaba encantadísimo coa nova biblioteca. Que claro, non é só unha biblioteca, é un espazo maravilloso, flexible, onde fan un montón de cousas, el estaba encantado. E claro, o patio tamén mellorou moitísimo, claro, moitísimo. Yo la verdad es que el centro no lo conozco, es decir, no volví después, a pesar de que sobrinos, bueno, tengo un sobrino que está ahora estudiando aquí y una sobrina que ahora ya está en el instituto,
pero no conozco. La biblioteca me encantaría conocerla porque, vamos, y entonces, no sé, he visto ahí unas gradas, el patio efectivamente, que, claro, vamos, completamente diferente, pero no he visto más. Bueno, pues yo desde el año 75 que me fui de aquí, que no volví, esto está totalmente cambiado, claro, es que no hay por dónde cogerlo, porque todo esto era monte y bueno, es que no lo conozco, me gustaría pues verlo y conocerlo, pero está, porque mis hijas fueron al colegio a Perillo, que ya luego había colegio en Perillo, y entonces no volví por aquí más, y está totalmente cambiado. Como crees que a educación que recibiches no colexio che influenciou na túa vida persoal e profesional? Yo lo que puedo añadir aquí es que me ha ayudado a ver la educación de otra manera, pues que no es aburrido, no tiene por qué ser aburrido, sobre todo bueno, gracias a los profesores, de hacer las clases más dinámicas o que no sea solo estar delante de un libro. Y bueno, eso también ha sido gracias a todos los compañeros que tuve, a mí me encantaba venir al colegio y verlos por la mañana, yo me lo pasaba súper bien aquí. Bueno, eu xa dixen antes que aquí foi onde decidí no que quería ser e síntome moi agradecida pola experiencia aquí. Eu creo que marcou un montón. Penso que vimos xente que estaba preocupada por nós, con moita vocación. Tamén o que dicía antes, non? Recibimos unha educación que eu penso que a educación hai que recibila na casa, pero aquí estaban moi comprometidos en colaborar, en que tamén recibíramos non só formación, senón tamén educación. Penso que iso é algo moi valioso que levamos para sempre todos. Ademais, penso que recibimos ademais unha formación de calidade e despois a mí non botei en falta nada, creo que formáronnos ben e recibimos unha educación moi boa. Sí, a mí me gustaría destacar unha cosa que sempre tengo moi presente deste colegio, de lo que yo me llevé deste colegio, y es que aquí en la época que yo estuve, pues los alumnos participábamos en actividades como, por ejemplo, pues limpiar el patio. A mí es donde me inculcaron el tema del reciclaje, porque en mi casa no, y aquí sí. Nosotros recogíamos todos los cartones y tal, me acuerdo en el patio cubierto, que no sé si es esta zona porque ya me pierdo, bueno, había una habitación ahí, un cuarto, y ahí se juntaban todos los cartones y todo eso. Entonces el tema, digamos, ecológico que tengo yo como ecologista, pues digamos que surgió aquí. Y después otra cosa que me encantaba era que a partir de un curso, que no recuerdo cuál era, servíamos las mesas en el comedor. Y a mí eso me parecía, ¿es esto? Vale, me pareció, vamos, fantástico. Y lo hacíamos niños y niñas. Es decir, y vamos, que no sé, me pareció genial eso. Y después además, bueno, pues luego comíamos, todos los que servíamos la mesa comíamos todos juntos, entonces nos premiaban, ¿no? Que si la tortilla estaba buenísima o nos gustaba mucho y entonces nos daban extra de tortilla, bueno, cosas así. Me parecía algo, bueno, muy importante, es decir, sí, creo que tenía un plus eso. Sí, bueno, el equipo de profesores, el que me tocó a mí, la verdad, maravilloso. Y siempre los tienes ahí presentes, la verdad no te olvidas porque siempre un consejo, una palabra, y bueno, luego incluso nosotros los sábados, si queríamos venir el que quería, don José Ramón y algún profesor más, veníamos los sábados y hacíamos actividades pues con él, o baile o bueno, cualquier tipo de actividad. Gimnasia o cualquier cosa. Y entonces, pues bueno, era casi una parte, casi como algo de la familia ya, ¿no? Les tenías mucho cariño a los profesores, sí. Mantes contacto con outros exalumnos ou exalumnas?
En que medida crees que estas amizades do colexio foron importantes na túa vida despois da graduación? Para mí, eso es lo mejor que me ha pasado en la vida, principalmente porque mi grupo de amigos a día de hoy los conocí en el Rabadeira, especial mención a María, que vino a acompañarme hoy. De hecho, es que todos mis amigos son del Rabadeira y creo que eso es una suerte, después de tantos años, poder mantenerlo y espero que dentro de muchos años siga igual. Eu manteño contacto con algún deles, aínda que, bueno, o meu abano de amigos aumentou por outros, instituto, despois a facultade, etc. Pero tratamos de reunirnos todos os anos e facer unha cena, rimos un montón, penso que témonos un cariño increíble. Pasados tantos anos, algúns que non volvimos a ter contacto diario desde os 14 anos, pero cada vez que nos reunimos é increíble a experiencia. Sí, pues nosotros nos habíamos reunido, por iniciativa de una compañera, habíamos ido a cenar, pero ya hace años, me acuerdo de esa cena. Y después, amistades, sí que tengo contacto con personas, pero amistades más bien fue después, más adelante, del instituto y de la facultad. Sí, donde, con la que sí que conservo es, con Ana, que era mi íntima amiga de infancia, que estudiaba aquí, y lo que pasa es que ella vive en Londres y tiene su familia allí, aunque su madre vive aquí. Y sí que, cuando viene aquí a Galicia, pues sí que solemos vernos. Bueno, yo también habíamos hecho así unos cuantos, una cena, un día, pero ya hace muchos años también. Y nos vemos poco, la verdad, pero si coincidimos o sí con una amiga mía, sí que, tengo una amiga que seguimos a día de hoy, pero con los demás sí coincidimos, pero vas perdiendo el contacto, van pasando los años y es una pena, no se debería de perder, pero bueno. Vos chega algunha nova do Rabadeira polos medios de comunicación ou seguides a web do cole ou as redes sociais? Yo la verdad que no, a partir de ahora lo voy a hacer, pero me enteré de este 50 aniversario gracias a María Jesús y de las puertas abiertas y ya intentaré que todos mis amigos y compañeros vengan porque seguro que se lo van a pasar muy bien y para que vean el colegio. Sí, sigo no Instagram, entro na web de vez en cuando, pero penso que eu, como os nenos estiveron aquí hasta o ano pasado, pois xa non teño contacto por esa banda, non? Pero sí que estou pendente das cousas que publica a biblioteca e demais. Sí, en mi caso, las redes sociales, es que la verdad, hablando con mis sobrinos, yo siempre les preguntaba qué tal en el cole, cómo va todo, no sé qué, y ellos me decían, pero la verdad yo no me debieron de decir nunca que tenían tantas cosas, porque el otro día la directora, cuando hablé con ella, yo me quedé alucinada, que tenemos radio, que tenemos Instagram, que tenemos... Y digo, Dios, pero esto ha cambiado tanto que... Entonces, mis sobrinos no me tenían bien informada. Pero a partir de ahora voy a empezar a... Pues no, yo la verdad que las redes sociales no soy de redes sociales. Y a través del profesor, de Carlos, fue que me enteré y aquí estoy. Pero ya habrá que estar más al tanto. Que consellos ou palabras de alento lle daríades aos estudiantes actuais do colexio? Yo les diría que jueguen todo lo que puedan y más, y sobre todo que no intenten acelerarse al proceso de ser más mayores. Y luego lo que he aprendido con los años es que en la diversidad de las personas y en la variedad es donde encuentras la gracia en la vida, entonces que no discriminéis a compañeros vuestros porque sean diferentes a vosotros y eso, que juguéis con todos. Diría que aproveiten o momento, que é unha das etapas máis bonitas da vida, que disfruten moito, que
Teñen sorte de estar nun centro que penso que funciona de maravilla, con mestres que valen moito a pena, que son xente con moita vocación, moi pendentes deles, que teñen moito que aportarlles, que co tempo os recordarán con moito agarimo, incluso cousas que o mellor no momento non parecían tan boas, despois as recordarán con moito agarimo, con moito agarimo. Sí, pues yo diría lo mismo, que aprovechen todos estos años, porque, bueno, yo recuerdo cuando era una niña y le decía a mi padre, papá, yo ya quiero ser mayor, ya quiero ser adulta, ya quiero dar a hija. Ya llegará tiempo para... Es que yo quiero trabajar, ya llegará tiempo para que trabajes, para que tal. Tú disfruta y sigue estudiando y tal. Vale. Entonces, bueno, y que tampoco se tomen las cosas como muy en serio, porque yo veo ahora, bueno, mucha historia con todo esto también del talento, ¿no? Y todo este tipo de cosas que por lo menos yo en mi época no había eso. Entonces, bueno... que dejé un poco a un lado el tema competitivo, quizás sea mejor, cada uno con sus propias cualidades, aptitudes, y disfrutar de toda esta etapa. Bueno, pues yo estoy también totalmente de acuerdo con lo que decís vosotras, y que aprovechen y que disfruten, porque bueno, yo solo pude disfrutar 2 años y poco, estuve aquí poquito, y bueno, pues... no hay que acelerar el tiempo, hay que ir viviéndolo poco a poco, disfrutarlo y ser felices y nada más. Antes de finalizar, gustaríanos tamén convidaros á celebración especial dos 50 anos na Rabadeira. Será o venres 7 de xuño pola tarde, nas instalacións do noso centro. Contamos con vos e con todo o alumnado que pasou polo cole nestes anos. E ata aquí esta entrevista ás exalumnas do Colexio Rabadeira. Grazas pola vosa participación neste programa. Moitas grazas a vos. Gracias. Xa chegamos ao final deste programa especial 50 aniversario do Rabadeira. Pero non queremos marchar sen agradecer a todo o público a súa presencia, a todos os que nos están escoitando dende as aulas, profes e alumnado, e dende fora do colexio as familias que non puderon acudir aquí. Tedes agora a actuación ao violín de Adrián Linares, pai de Antón, de cuarto B infantil. Hola, buenas tardes. Yo me llamo Adrián, soy el papá de un alumno de infantil y solo quiero decir 2 cositas antes de empezar, voy a ser muy breve. Una, que estoy realmente impresionado con este ejercicio de diálogo, de oratoria, de radio, que es maravilloso, o sea, estoy tremendamente emocionado. Y bueno, estoy contento de que la pequeña intervención musical que voy a hacer esté tan relacionada con la oratoria, de alguna manera, porque es música que viene directamente de la segunda mitad del siglo XVII, es una música compuesta en Austria y toda la música de este periodo está muy relacionada con el uso de esta oratoria, ¿no? Y de la teoría de los afectos, porque era música que se componía para convencer de algo a un auditorio, no para que cambiaran de opinión, sino para que pensáramos en diversos sentimientos, diversos estados de ánimo.
Y la otra cosa que quiero decir es que, bueno, se habrán dado cuenta de que yo no soy gallego, soy canario, pero vivo aquí, y de verdad que me emociona ver estos testimonios de gente tan preparada, con tan buen interior, tan buen corazón, y que hayan salido de este colegio. Creo que es algo de lo que sentirse muy orgulloso, y es algo por lo que luchar para el futuro. Así que larga vida a la Rabadeira. Perdón, lo que vamos a escuchar es una de las partias de armonía artificioso ariosa, una pequeña parte de Heinrich Ignaz Franz von Weber.